señoras e señores, chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Son as 6:30 pasadas, sempre dicimos que a receita é a cousa vosa da xente que está na casa, pero os cociñeiros, e hoxe temos troco na formación titular, os cociñeiros, xa os poñemos nós, que pasen, por favor, Xulio e Merche, un aplauso para eles. Que tal, como estades? Muy bien. Benvida de novo, Merche. Moitas grazas. Todo preparada? Todo preparado. Todo preparado, Xulio? Todo preparado. ¿Contento? Súper contento. Bueno, pues ya tenemos una visita un tanto especial, digamos. Va a traer una receta que ides flipar. Polo o pemento moído doce. Ela, coñecida por todos nós, Lola de Moaña. Hola, son Lola de Moaña. É unha miña casa, fago polo, troceo-no, fago un adobo de allo perexela e un pouquinho sal, e despois envolvo-no nun pouquinho pan relado e nunha tisola a fritilo. Pero nunha tarteirinha ao lado teño un par de cebolas a pochar, unhas láminas de allo, dous tomates relados e un vasiño de cerveza. Cando o polo está frito que me pinchas, vou-no poñendo na tarteira e ao terminar, botolle unha cucharada de pimentón, según sea a tarteira, un pouco de aceite do que frín o polo, que o colo, deixo no 10 minutos, esa está, chupa sus dedos. Esa señora que acaban de ver non é outra que Lola del Arpeiros, que está hoxe aquí na Volta Escoprato. Un aplauso para ela. Bravo, bravo. E vai nos traer unha receita un pouco especial, porque o polo e o pemento doce é algo que comemos de toda a vida aquí en Galicia, non? Que hai sempre na casa. Vale, que vas en que casa non hai un pemento doce? Que vas facer con pemento doce? Eu vou facer o que manda Lola. Algún cambio pequeniño e tal, pero vou facer o que manda ela. Claro, é que ademais a xente non sabe, pero son amigas, son maips, como dirían os novos. Sí. Sí, non? Sí. Ui, empeza ben a cousa, Xulio. Que? Non lle dir nada, non? Sí, digo que empeza ben a cousa. Sí. Non? Pa min non. Que vas facer ti? Pois eu, xa que empezo mal, pois vou seguir mal. Non vou facer nada parecido. Perfecto, así me gusta, como sempre. Vou facer un polo bono adobar. Vou facer un... Bueno, vai levar pemento, eh? Ah, vale. Vou facer un rebozado, vou no fritir, vai quedar super crujiente, vou facer unha salsiña con pemento tamén. Moito traballo, hai moito traballo aí. Pois mira, xa que tens tanto traballo que facer, Xulio, adiante. Eu teño que levar un poquinho de pemento, se me deixa. Adiante. Eu marcho con Xulio, veña, ti ponto ao teu, vamos coller o pemento, veña, pilla aquí un pemento doce. Este é doce, verdad? Sí, todo este é doce, este é un poquinho de... Ese é picante. Picante, sí. Vale, vale, vale. Pois veña, vamos con Xulio, veña. Xulio de Silleda, que vai facer un polo un pouco especial. Bueno, pois mira, primeiro de todo vamos facer un adobiño o polo. Vamos a utilizar moi sencillinho. Mira, un allo moi picado. Vale. Vamos a pelar. Moi ben. Como me gusta cando machuca así os allos, de lado. Sí, verdad? Claro, porque se... Sí. Se fago de per, válame. Nada, tens razón. Botas o xugo. Claro, botas o xugo e, aparte, xa tes mitad picado. Eso é certo. Por certo, a xente que está na casa, que chama o programa. Temos aí o teléfono do programa, chamade, por favor, vale? O A Volta Escoprato, imos repartir tamén cartiños. 50 euros dunha vez e 50 de outro. Atención, temos as receitas nas nosas redes sociais, que últimamente teñen... A xente teñe moito éxito. Pois mira, porque a xente mira receitas e fainas na casa. Pois son moi ricas. Mirade tamén o Instagram do A Volta Escoprato, que aí temos todas as receitas da semana pasada, e da anterior. Tanto das aí. E na web da Televisión de Galicia, tamén. Veña. Mira, o allo, un poquinho de aceite de oliva. Vale. E agora vamos a botar... Un dente de allo un pouco machucado, non? Eso é, un poquinho picado. Triturado. Un poquinho de aceite de oliva. Aceite de oliva e agora... Pemento doce. Pemento doce. Mesturámoslo ben. Vale. Isto é como o adobo, non? Eso é, mesturámoslo ben e vamos a botar... Para darlle un toquinho un pouco de orégano fresco. Oh, orégano fresco. Orégano fresco, orégano en rama, fresco non é. Pero cheira moi ben. Oh, sí. É que me encanta. Eu pillei o vicio que as pizzas, o orego, e agora boto yo a moitísimas cousas. É que un pouquinho que non invada demasiado vai ben, eh? Sí. Dai un toquinho atractivo, digamos. Eso é. Diferente. Vale, tes aí. Veixo que tes... Isto que son as... Estas son as... As de polo. Esta é a parte de diante da ala, a parte como se fora da man. Vale. Isto é o que chaman a delicia, que é a parte de atrás. Isto vai xunto. Ah. Vale? Por iso, nas cadeas de comida rápida, cando din delicias de polo é iso. Bueno, depende, depende, porque hai quen lle chama o muslo troceado. Vale, vale. Pero, en realidad, é esta parte de aquí. Que é a delicia, porque é moi jugosa, ten máis carne que a ala. Entón,
Mesturámoslo ben. Pois mire, mestura porque resulta que Lola é unha muller bastante tradicional na cociña galega, digámoslo así. E imos ver que lle parece o que ten aquí Xulio. Que pase, por favor, Lola de Moaña. Un aplauso para ela. Bravo. Bravo. Hola. Ven por aquí. Toda unha estrela televisiva temos aquí. Xa, te digo, eu estou ao lado doutra estrela televisiva. Ti eres a estrela. Nada. Eu sou Lola simplemente. Bueno, son ela. A ver, Lola. E Merchiña? Merchiña está por ali. Primeiro vamos ver o de Xulio. Sí. A ver, que che parece? Mira. Boa pinta. Mira. Conta allí, Xulio. Fixiño un adobiño, pimento, aceite e un poquinho de allo. Sí, ben. Debo teño un poquinho de orego tamén. Ai, tamén moi ben. Então agora vou deixar aí reposar e vou me poñer a preparar o rebozado que vou facer. Como esa gabardina na que se meten as gambas e todo eso, pois vamos facer unha gabardina parecida. Eu fago con barrelado e ti? Eu, non, despois vamos a fetir. A sorpresa. Vai, non facer surprise. Son aliñas todo. Son aliñas, eso. Como me gusta a mí. Por eso. Empezar ben, Xulio. Mira que contento está. Pois é xa contento. Ai, pero despois aquí probará como se... Claro, a ver como sabe. Vamos ver a Merchi, a tua amiga. Podes dar un bico, se queres. Aí está, dos bicos. Que ademais non ocultan a súa amizade porque viñeron xuntas no coche. Son así. Eso vamos así. Verdad? Viñaste no coche, non? Sí. Xulio, que te parece viñaron no coche? Pareceme ben, que hai que aforrar a gasoil. Falando das nosas cousas, facía moito tempo que non nos viamos. Claro. Bueno, Merchi, contalle un pouquiño. Puxen o polo, adobei un pouquiño con pementa e con allo. Botei un pouquiño de sal. Vou no dourar, despois retiro e fago a cebolinha e o allo. Moi ben. E pechugas, Merchi, peituga. Si, xa sei que non che gusta moita peituga. Bueno, sei non de sobra. Pero corteina pequeniña e van a quedar moi ricas e moi... En taquiños cortou, xa. Si. Por que non che gusta tanto peituga? Porque se me fai moi seca. Moi seca? Para mí, sí. Por que? Moi seca? A mí gusta má liña, gusta má parte do zango de baixo que ten eses huesiños así. Ai, os osos, Sí. Collela así coa man, cando así un poliño da casa, sabe? Ai, cando se queda así pejadinho. A piel, que era a piel. A piel así, oh Deus, que maravilla é iso. Maravilloso. Bueno, oiche. Dime. Ti, a quen ves por diante de momento? Ai, de momento non te podo dizer nada, Fran. Por que? Porque no. Mira, a pinta do adobo encanta-me de Julio. A pinta encanta-se si ven a de Julio, dixi? Sí, gusta-me a pinta de do adobo que ten aí. Pero o coche truixo, Merchi. Sí, pero bueno, pero aquí hai que decir a verdad. Sí, pero tamén, oiches, pero tamén hai que volver a Moaña. Pero levo teo. Eso que vais. Ti verás. Pero Merchi non se enfada, verdad? No, Merchi levo-te igual. Deixa que cociñen e depois de probar xa diremos o veredicto. Perfecto, pois deixa que cociñen ti tamén e vou-te pedir que te sentes na zona de sufridores aquí naquela cadeira, vale? Non faltaría máis. Un aplauso, por favor, para Lola de Moaña, que está con nos con a Voltas co Prato no día de hoxe. Que maravilla. A ver, Xulio. Un pouco rebozado. Contame. Mira, un ovo e unha pizquiña de sal. Vale. Vale, vamos a botar un pouquinho de aceite. Ajá. Tampouco moito. Vale, isto, dixeches antes cando estaba Lola aquí que vai ser un rebozado un pouco especial. Sí. Por que? Pois porque vai facer unha película envolvendo o polo e vai nos permitir que a sorpresa se nos pegue despois a ser rebozado. Vale, ti sabes, gusta echar gambas a gabardina? Sí. Pois é unha gabardina que vai cubrir o polo. Vale, eu non quero adiantar acontecimentos, pero que tes aí... Así, a priori, está me chirriando un pouco, non sei despois. No, que non che chirríe, xa verás como xo suavizo o aceite. Podo roubarche isto despois de volvo xo? Se me devolver limpo? Sí. Xa estás pedindo, Como xo custa vir aquí a pedir, muller, de verdad, Mira, un pouco de fariña. Vale, ovo, un pouco de sal. Ovo, sal, aceite e fariña. E agora, cervexa. Unha cervexa rubia. Home, pois había tempo que non usaba, Eso é verdade, pero... Había máis que non usaba que ca tomaba, ves? Vale, pero digo que a cervexa sempre está ben, un pouco de cervexa na cociña sempre lle dá un toque. Bueno, neste caso vamos a utilizar as levaduras da cerveza para que nos quede esponxoso o rebozado. Amigo. Vale. Mira que fácil, é super sinxelo, fariña, aceite, un ovo e... Moi ben. Un poquinho de sal. E polo outro lado... Espera, temos chamada telefónica, creo que hai alguén da casa que quere comentarnos algo, a ver. Hola, que tal, Diego, como estás? Hola, que tal, moi boa tarde. A ver, Diego de Santiago, que che parece o que estamos facendo hoxe no Voltas co Prato? Pois a min pareceme maravilloso, absolutamente, sen dúbida. Oiches, o rebozado este que está facendo Xulio, eu na vida o vida,
No, pues algo muy... Eu tampouco, pero tamén che digo unha cousa. Sí. A min o de meterlle orégano, a min eso encántame, porque cando lle metes orégano as cousas funcionan sempre. Ves? Ves? Eres un pouco como Diego, a min. Gracias, Diego. Moi ben, Diego, eres un pouco como a min. Diego. Porque a min gustame, gustame meterlle así un pouco de orégano as cousas. Dime, dime. Claro, a orégano sempre a todo, a todo. A mí pasa un pouco como a cañotas. E despois, se o completas con cervexa, pois eso xa é un maridaxe explosivo espectacular. Ourego a todo, unhas mazás, ourego. No? Siempre. Choco crispis con ourego tamén por riba un pouco. Bueno, Diego, oiches, quen crees que vai gañar o programa de hoxe? A ver, eu debo decir que estou bancando a Xulio neste momento porque, bueno, polos motivos que xa fun dando. Bueno, gracias, Diego. Eu se entro aquí é para decir o que penso, non veño aquí con medias tintas. Evidentemente, tamén... Diego, eres un claro candidato a traer unha receita ou a voltas co prato. Pois todo se pode andar, todo se pode andar. Levo aquí algo típico do Castiñeiriño, que é de onde son eu. Pois somos casi veciños, Diego. Somos casi veciños. Pois un día podemos quedar a tomar algo na cafetería do Corte Inglés. Máis ou menos, Diego, un pico enorme, gracias por chamar, Veña, outro para ti, outro para vos, para todos. Chao, Diego. Chao, que grande, Diego, fenómeno. Bueno, mira, esto está, ves? Oi, Xulio, que ben che quedou, Ten a fariña, ajá. O aceite, ajá. O ovo, ajá. Un poquinho de sal, sí. E a cervexa. E a cervexa, fixade, vos, como quedou ¿ves? Ligadiño, ten que bonito, así, Ni moi espeso, ni moi líquido, porque tampouco queremos que teña unha masaza por riba. Ajá. Simplemente queremos bañalo aí, escurrilo e rebozalo. Entón, todo o adobo que lle fixeches aí o polo, despois valos enchoupar aí para poderlo rebozar. Vámoslo sacar de aí, vámoslo escurrir ben escurrido, vámoslo pasar por aquí, e despois vouno pasar por flocos de millo, para que quede ben crujientiño. Flocos de millo. Vai ser como crocante. Claro, vai ser como esa cadena de restaurantes. Sí, esa cadena de restaurantes que non queremos decir. O Kentucky. De Kentucky. Vale, como esa cadena de restaurantes. Pero pasa que sin trapallada, o sea, todo con produtos da casa. Todo natural, rico e con fundamento. Eso. Ves moi lanzado hoxe. Vamos con Merche, agora está pasando por aquí. Mira, la boulla, Ostras, gracias, Merche. La boulla, Fixádevos. Tamén a levou limpa. Que xiadinha, que xiadinha. Tamén a levou limpa. A ver, Merche. Bueno, outra cousa che pedirei. Non gastes todas as cervexas, non che digo máis. Pero non para beber, para pousar. Ves moi preparada, Merche, hoxe. Ves lanzada, Merche. Veña, contame. Mira, pasei o polo, un pouquinho de oreino, tiña un pouquinho de allo, tiña tamén pementa. Sí, un adobo básico, non? E agora estou facendo aquí, aproveitando o aceite no que se dourou o polo, estou facendo un pouquinho de cebola. Uf. É así. E agora vou a meterlle un pouquinho de allo. Que maravilla. Que maravilla. Ten que facerse aí un par de minutiños. Como dirían os compañeros do Malicia Noticias, que maravela, Que maravela estamos facendo hoxe aquí no A Voltas co Prato. Increíble. Aí, un par de voltiñas. Vale, cantos minutos dixeches? Un par de voltiñas, así. Nada máis. Nada máis. Pero non vas deixar que se poche de todo? Sí. Sí. Sí ou non, non sei, a ver. Sí, non, si non, que facemos? Bueno, Un par de voltiñas máis, que botamos o polo. Un par de voltiñas. Bueno, pois, señoras e señores, mentras tanto queremos preguntarlle a Galicia se lle gusta ou non o polo. Xa vos digo que hai sorpresas. Mirade. El pollo? Sí, no vou facer agora zancos. E sendo da casa, riquísimo. La verdad es que me gusta pouco. Prefiero la ternera. ¿Qué quieres que te diga? A eso, pa justo. O polo? O polo fajo, pois, guisado. A mí non me gusta. Vamos a probar. Yo lo hago al horno. Ai, ni idea. Esa fai na muller. Podelo facer guisado, podelo facer frito. Uf, mima. Hai que lle gusta a pechuga, hai que lle gusta o zanco, hai que lle gusta a ala. Ten que haber de todo, vamos. El propio pollo suelta su juguito. Que se dore moi ben. E despois preparo unha salsiña. O principal é o aceite e o allo. Tomate, pimentos, cebola. Pimentón e algún secreto máis que cada un tiño o seu. Cada maestrillo se sabe. No, eu son che moi tradicional. Chorriño de viño e coñá. Se salsa de tomate, nada máis. Eu xa teño fame, non te preocupes, por iso. Ai, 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 canta e no llores, porque cantando se alegran cielito lindo los corazones. É que eu si non canto non cociño. Eu son así. E cheira... Moi ben, Dalle voltiña. Acabo de parecer benigno, era moitísimo, Verdad? Acabo de verme un recordo a mí. De repente... A ver, Merche, que imos facer agora? A ver, contame.
Mira, estou pelei un par de tomates, estou picándoos tamén cadradiños e vamos a botar os aí. Vale, moi ben. Que botas antes, o polo ou o tomate? Primeiro vou botar o pemento doce. Ah, pemento, vale. Mira. O pemento doce, onde che vai? Marchou. Marchou o pemento doce. Aquí. Menos mal que temos outra mesa aquí ao lado. Claro, claro. Non, ese picante. Bueno, este picante. Temos ladróns de pemento. Casa, temos ladróns, hai ladróns de pemento doce aquí no plató, dadnos conta. Que pasada. Mira, dalle voltas, ti dalle voltas rápido. Boa, molaba que ora fose picante este. Doce, porque a Lola non lle gusta o picante, vale? Vamos a botar o tomatiño tamén. E temos que roubar un pouquiño de auga ou de cervexa, vale. Algún líquido. Vale. Ti xa tes información do que lle gusta ou non lle gusta a Lola, eh? Sí. Aí tes. Toma, veña. Cabeciña. Non te queis, mira, estou axudando, eh? Sí, dos contra uno, oxe, non? O sea, a victoria é doble, lo. Sí, si gañas é contra tres. Oxe. Contra tres. Lola é la máis eu. Vale. Mira, aí ese guisiño vais a facer, vale. Aí moi rico. O único que falta, cando reduza un pouco, botarlle o polo. Pois deixámoste aquí, mentre vai reducindo, sí. E vou con Xulio, veña. Perfecto. Para Xulio, si llega. Que? Pois aquí. Esperando por ti. Sí, pois veña, vai. No, mira, vou facer unha salsiña para acompañar esas frituras, vale? Mira, teño unha cebola ben picadinha. Moi picada. Moi picada. Vale. Vale. Un poquinho de perexil. É un poquinho de tomate solo triturado, vale? Vale. Non é tomate frito, é triturado. Perfecto. Então, vamos a botar un pouco. Pa capá. Isto é como unha... A ver, isto é como unha salsa como brava, non? Como unha salsa brava. E agora vamos a botar un pouquinho de pemento picante. Nótase que non coñeces a Lola, ti. Sí, un pouquinho. Sí. Lola, sei que non lle gusta sudar co picante. Lola, ven aquí. Levántate. E ven desde Moaña, caro plato, dou voltas comprar. Pois a ver. Ven por aquí. Vou por aí, Fran. Espera, ponte aquí, mira. Póñome aquí, a ver. Lola. Que? Botoulle pimiento picante. Un pouquinho, pero ele sabe que me gusta moi pouquinho. Un aire. Se lle botas moito, sempre é susudar, é, Julio? No, aquí non queremos unha milla. Non, a lavar o maquillaje. Claro. Escoita, claro. A ti gustache probar. Así? É mollar. Ainda non está. Non, ainda non está. No, mollar, a min gusta. É mollar. Facer supiña na salsa. Facer supiña. Xa se me mira. Sí. Vale, estás estupendo. Bueno. Como non? Sí. Esa é de que vives ben. Lola, veña, dalle. O tema. Veña. A cebolinha. Sí. O perexil. Sí. Un poquinho de sal. E como é tomate solo triturado, vamos a corregir a acidez. Un poquinho de azúcar. Ese aceite vai morrer, eh? Non, ese aceite... É unha salsa brava. Sí, sí. Vale. Moi ben. E agora vamos a deixar que repouse para que asente tamén un poquinho picante. Vamos a empezar co polo. Perfecto. Fíxete no rebozado do polo, Sí, xa me fío. O que dixen, unha salsa Orli, unha salsa gabardina. Pero gustame o... É boa idea, verdad? Sí. Eu miraba os cereales. Mira, para que non sea unha cochambrada... Como unha brocheta, vas a ser? No, isto é para non manchar. Ai, para non manchar as mans, moi ben. Sumergimos. Bueno. Isto é unha maravilla despois, eh? Escoita, isto por rapaces é maravilloso. Bueno. Sí. Porque ven pues no, esas por cousas... rapaces e por maiores. No, para todos, sí. Pero quero dicir, ti ves eso e dis, carai, isto ven, isto ven. E ora, plantámoslo aí. Isto gusta. E ahora... A min tamén, Lola? Isto gusta. Es, sí. Plantámoslo ben por aí. Sí. Moi merchi, vas ir solo no coche. De eso nada. Deixámoslo aí e imos con outra. Eu, despois de probar... Falas. Se me gustou de merche, digo, perdóname, Julio, pero digo que me gustou de merche. Claro. Ora, se me gustou de Julio, sinto unha alma. Sí, claro. Pero merche, pero a vida é así. Hai que dicir a verdad. Claro. Hai que dicir a verdad. Vamos xunto a merche. Vamos a dicir a verdad a merche. Pasa. A ver, mira. Bueno, a salsiña está chapó, eh? Sí. A salsiña co tomate, co pemento doce moído, a cebola, o allo. Botamos un chorriño de... De cerveza. Sí, sí. E tamén un poquinho de caldo de polo, vale? Moi ben. Botaches aromáticos? Non. Botarei despois para o final perixel. Botelle simplemente pemento e allo. Unha pouquinha de pemento e allo. Pemento moído doce? Sí, claro. E que máis ibas botar? Cae que? Caie? Non lle vas botar caiena? Non. Sabes por qué? Porque a Lola non lle gusta moito. Ah, amiga. Bueno, pois entón perixel e pemento doce moído, non? Vale, perixel e pemento doce moído. Bueno, pois pregunta de concurso por 50€. Que aromáticos lle bota Merche a súa tixola? Bueno, a pota, neste caso. Pemento moído doce e perixel. 50€ en xogo, 664-483-419. Aí tedes o teléfono do programa e chamade, que hoxe vai contestar Lola.
A mí lo contestas ti. Bueno, si hay que contestar, contesta. No te has problema, ¿no? Ningún. Vale, perfecto. Mira, mira cómo llevo Touro. Mira, ¿qué fase así? Ahí, ahí, ahí. Dalle. Qué cheirinho ven, ¿eh? Es que Argente, vos sois muy profesionales de esto. Los profesionales. ¡Oh, qué bien recibido! ¡Ah, que sí! Así que por eso, dice Echeu antes, cañotas, o de julio, pinta, de, pinta, claro, de maravilla. Sí. Pero ahora mira su de merchi. También diste, ¿eh? ¿Ahora qué? Claro. ¿No hay que probar? ¿Ahora? Es después, así de verdad. Ni más ni menos. ¿Cómo que ahora? Lo único que falta es picar o peresil para después poner por arriba. Uh-huh. En el último momento voy a engadir, cuando sea este apagado, un poquillo de crema agria, un poquillo de nada de maicena para que espesa salsiña. Crema agria. Sí, como si, bueno, mira, sed en la casa un par de cucharadas de yogur griego. De yogur griego, ya está. Está, ¿vale? Ah, o sea, claro. Vale. Crema agria. Tantas novedades he usado. Nada, yogur, o yogur cremoso, yogur cremoso, un par de cucharadas cuando esté así apagado, ¿vale? Lola, dime. Vendo que estás vendo, ainda tens más dúvidas que antes. A verdad que sí, Julio. Pois, Julio, son Julio Cañotas. Julio Cañotas. Frank Cañotas. A verdad que sí. Pois eu vouche pedir que solventes as túas dúbidas na cadeira dos sufridores. Ala. Eu cumplidora fago chicas. Veña, un aplauso para Lola de Moaña. Ahora me dar as dúas. A ver. Vamos. Ay, Cartín, espera, que esto voy a hacer con Merche, a ver. Venga. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes, Ana. Hola, buenas tardes. ¿Da Coruña, no? Sí. Ay, Ana da Coruña, imagino que estás viendo programa, entiendo, ¿no? Sí, todos los días. Vale, pues voy a intentar darte 50 euriños. A ver, hay suerte. Voy a intentar, venga, vamos a dar. Bueno. ¿Qué aromáticos bota Merche na su pota? Pues mira, botó perejil e ajo. A ver, espera. Perejil estaba ben, douche outra oportunidade. Cal é o segundo? Pimentón. Vale, vou chordar. Ana. Pimentón dulce. Sí, correcto. Leva os 50 euros, Ana, pero tens que estar máis atento ao programa, eh? Esa tú me la tengo, pero dijiste una vez sola. Inda por arriba que decimos, bótanoslo en cara. No, lo boto en la cara, pero dijiste una vez soliña, ahí. Oiches, Ana. Ana, con simpática que esta, es que vir traer una receita aquí. Sí, Ana. ¿Por qué no? Simpática susto, voy a llevar a la receta, sí. Home, el ojo, qué problema sí, hay. Home. Bueno, xa falaremos. Que galleja é? Xa falaremos. Sí. Bueno, un bico gigantesco, gracias por chamar, vale? Bueno. Veña. Un bico de todos, vale, mira, cojo ahora o qué? No, ahora espere e xa lle toman os datos. Vale, gracias, chao. Un bico. Chao. Merche. Dime. Custou, pero levounos. Sí. Correcto. Sí. Apaguei xa. Crema agria esta que podía vamos ser. Vamos a deixar que refríe un pouquiño, xusto antes griego. De ser. Sí, un yogur griego, unha pisquiña de nada. Vas de... Vasme queimar, ves. Unha pisquiña de nada. Vale. De fariña moída, a de fariña, a da maicena. Ah, pero vai a ouro ou non? Sí, aquí vai co yogur. E vamos a botarlo aí cando a refríe un pouquichiño, vale? Pero xa ou non xa? Non xa, ten que refriar, senón cortase. Pero entonces vou xunto a Xulio. Vale, parece vale. Que me ven. Claro, ten máis sentido, non, que siga con él. Peña. Mira, eu xa empecé a sacar algún, Mira. Vámonos metendo aí, co aceite ben quente. Fixadevos que bonitos quedan, eh? Fixadevos, preciosos. No, que bonito queda, mira, e proba un floco dese, xa verás que... No, pero vou esperar, no, a ver, un destes, dame. Tío. Mira que crujiente queda. Frítense en un momentiño, porque é unha parte do polo que non ten moitísima carne. Que rico. Claro. Vales para o almorzo? Claro. Podes... Para o almorzo ou para a comida ou para a cea, co polo. Pero muy mira, bien. Sin, esto, quedan súper bonitos. Los nenos, claro, quedan súper chulos. Sí, sí. Claro, que tiene a los pequeños o a las pequeñas. Claro. Por esto. A mí se me te has cautivado con esto. Sí. Lo tienes de cautivo fácil. Yo son fácil de cautivar, sí. Son fácil de cautivar. Mira, bueno, vai... unas areñas de sal para que chupe un poquito de sal. Listo. Pues vais rematando que yo voy a contar 4 datiños a Galicia sobre el pimiento moído, ¿vale? Muy bien. Peña, tío, teo o meu.
As especias son sustancias vexetais que empregamos continuamente para condimentar os nosos pratos. Aquí son moi populares o orego, a canela ou o azafrán, e o seu comercio é importante desde hai miles de anos. Moitas destas especias chegaron cos fenicios, ou cos romanos, e outras, como o incienso ou a mirra, con quen ven? Cos reis magos, claro, en Xaneiro. O caso do pemento moído é algo diferente, xa que chegou despois de descubrir América. Iso sí, desde o primeiro momento pareceu-nos fantástico, pero sei que non se empezou a moer en España ata o 1804. Un dos primeiros foron os monxes xerónimos do Mosteiro de Yuste, na Vera. Seguro que vos soa o nome. E o resto, pois, xa é historia. Aos galegos encántanos cociñar con el. De troulas, xa non vos falo, porque son todas. Non hai feira nin festa na que falte un polbo á feira ben condimentado. Por iso, hoxe, facémoslle esta pequena homenaxe e sentida tamén ao pemento moído. Veremos que receita conquista a nosa convidada. Xa sabedes que neste programa case sempre hai sorpresas. Merchi, tocouche o turno de empezar agora. Mira, botelle tres cucharadiñas deste yogur, non? Ah, vale. Díenlle un par de voltiñas. Espesa. Espesa un pouco. Espesa, sí. ¿Queres probar a salsiña? Sí, por supuesto, hombre. Por toma, favor. Toma, limpia a culler. Venga, rápido, a ver. A ver. Dime si lle falta algo, ¿eh? Voy a emplatar xa. No, para mí está bien, ¿eh? ¿Está bien? Para mí perfecto. Sí. Para mí sí, está espectacular, de feito. Muy bien. No esperaba menos. ¿Puedo perfecto. Chupar, ¿puedo chupar la cuya? Sí. Oh, qué rico. Venga, a emplatar. Fácil, sin selo y riquísimo. Es riquísimo. Oh, así un poquillo, ¿ves? Salsita. Vamos con Xulio, venga. Xulio. Hola. Eu xa estou. Estás empratando. Mira que chulada. Que bonito. Fixadevos, eh? Mira, mira, mira. Espera que lle ponemos o último. Mira, mira, que maravilla. Fíxate, a xente da casa está alucinando. Ves isto, aí vai, que o tiro. Ves isto, eh? É un papel de periódico, este é alimentario. Claro. Porque non é poroso, pero bueno, un papel de periódico. Con isto conquistas o padal de carca e preso. Para que non chupe o exceso de grasa. É así, é así. Este aquí. É a salsiña. Vamos chamar a Lola, non? Home, claro, ten que probar. Veña. Lola, vente para acá. Vamos a probar, que llegó un momento de probar una vuelta a escoprar toda la televisión de Galicia. Venga, vamos a dar. Vente por aquí, Lola. Dos receitas de polo que aquí cada un fixo, ponte aquí. Ya. Ahí. Dos receitas de polo que aquí cada un fixo como lle deu a gana, ¿eh? Hombre. Bueno, realmente Merche fiouse un pouquiño máis de Lola, pero Xulio, no. Xulio fixo a súa maneira. Non me fío de nadie. Nada. De ti mismo nada máis. Bueno, Lola. Dime. Empeza a probar. Tens que probar los dous, ¿eh? Vou probar os dous, venga. Vamos alá, ¿eh? Vamos alá. Aí está. Vamos coa pregunta. Quen fixe unha salsa brava algo picante para acompañar o seu polo? Por 50 euros, quen fixe unha salsa brava algo picante para acompañar o seu polo? Quen sería? Teño que ir para má, Julio. Tiñan que estar atentos ao programa da televisión de Galicia, Voltas co Prato. Teñen aí o teléfono, chamen e gañen 50 euros. Ah, mira. Matemático, ¿eh? Matemático. A ver, hola Margarita. Hola, dime. ¿Qué tal? ¿Cómo hola. Estás? Ben, ben. Ti tamén és da Coruña, non? No, son de Pontevedra. Ah, de Pontevedra, pensei que eras da Coruña, perdona. Vouche dar 50 euros se si acertas. Quen fixe unha salsa brava algo picante para acompañar o seu polo? Julio. Perfecto, 50 euros, que van para Pontevedra, para Margarita. Margarita. Dime. Moitas gracias por chamar. Igualmente. Veña, un bico gigantesco. E vente un día polo programa. Vale, vale. Vale, vale, sí, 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 xa, xa, xa. A mí damos 50 euros e xa ti vas vendo. Un bico. Chao, chao. Chao, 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 chao. Ai, Lola, a nosa convidada moi especial qué do día duda. De hoxe da de más maus. Que dúbida ahora mismo. Que dúbida tes, eh? Pois teste que decidir entre o polo que levaba esa salsa agria, podemos decir, ese yogur griego, sí. Que fixo Merchi. Merchi. Está buenísimo. Oh, vale, moi ben. O polo esas delicias que fixo Xulio, que rebozou con... Con millo, quicos. Flocos de millo. Flocos de millo. Con flocos de millo. Con flocos de millo. Pois si... Sí. De verdad, de corazón. Non, xa. Non no esperaba outra cousa. Vou a quedar coa de Julio. Oh, Xulio! Xulio gaña o Voltas co Prato e fai que Merchi marche andando para casa ou que non leve a Lola. Lola, moitísimas gracias por vir ao programa. Gracias a vos. Pasáchelo ben. De maravilla. Pois nos encantados de que viñeras. Nos marchamos. Vale. Mañá hai máis. Quen anda aí? Hai máis. A Voltas co Prato quedan agora. Hora Galega. Chao, ata mañá. Ten un pelín aí picante.